este ano non pode presumir do aumento do programa de atención ás vítimas de violencia machista porque o recortan no orzamento de 2026. Baixa de 26,5 millóns a 25 e pico, que gastan vostedes menos neste programa hoxe en día que en profesorado de religión. Gastan máis en perdoar os máis ricos o imposto de patrimonio que en todo o programa de violencia machista. É unha absoluta vergonza para as mulleres deste país. Pedimoslle que rectifique, que caian da burra dunha vez e que decidan, por fin, que un de cada 100 euros ou 1% do orzamento da Xunta, 140 millóns de euros, debería ir para a violencia machista. Facémoslle tres propostas. Facer un plan afectivo sexual no ensino, a segunda é ese plan de reforzo dos CIM e a terceira que contraten psicólogos e psicólogas para poder desenvolver a lei galega de violencia machista que leva ese punto de 18 anos nun caixón, pero que nos fai avanzar as mulleres e o que fai loitar contra a violencia machista non son as declaracións de intención, son os recursos, son as medidas e son facer realidade os dereitos que recollen as leis, ata que todas sexamos libres. Nada máis e moitas gracias.